Grazas, presidente. Bueno, é de total de vital importancia sanear a ría de Pontevedra, facer unha recuperación integral da ría por unha cuestión medioambiental, social, pero tamén por unha cuestión económica, e para iso é fundamental, indispensable, sacar ence a industria encelnosa da ría de Pontevedra. Precisamos unha ría sustentable, non só por unha cuestión meramente medioambiental, que xa eso é máis que suficiente, temos a obriga de preservar o noso medio, pero que tamén está en xogo o desenvolvemento económico da comarca, xa que ence e nosa forman parte dos problemas que impiden unha explotación sustentable e a explotación racional dos recursos da ría de Pontevedra, que debería convertirse nun motor económico dos concellos da ría de Pontevedra no eido da pesca, do marisqueo, así como o turismo, o uso do monte e mesmo na transformación destos recursos. Sería tremendamente beneficioso para a comarca recuperar os centos de postos de traballo que se teñen perdido nos últimos anos na ría de Pontevedra. Teníamos que falar de miles se falamos de toda a zoa onde está situada a industria, que está xusto encima, como decía o lema este ano de APDR, debaixo das fábricas están as praias, debaixo tiñamos posiblemente a praia marisqueira máis rica de toda Galicia, pero sin contar todos esos postos de traballo, ese especie de lucro cesante que non temos aí, os que se perderon durante estes 50 anos de explotación son centos de postos de traballo, por lo tanto temos que traballar para recuperarlos, e para iso é importante sacar a ence da ría. Estamos falando dunha instalación da fábrica que se fixo a forza coa cidadanía enfrontándose os corpos de seguridade da dictadura, porque vían como o seu sustento se ia a agochar debaixo desta industria, e sabían que era unha industria que iba a ter moitos problemas medioambientais para a zoa. Se privatizou entre 2001 e 2003 a prezo amigo co goberno de Aznar, e foi prorrogada hai 2 anos a concesión tamén a forza, de maneira irregular, cun goberno en funcións, despois de que existise unha sentenza do Tribunal Supremo que instaba a administración a incoar o expediente de caducidade. O Partido Popular desatendeu o mandato judicial, desatendeu o clamor popular, o consenso de todos os partidos, teóricamente incluídos eles, as promesas dos seus partidos, para regalar 60 anos de explotación cunha prórroga irregular para os seus amigos. Estamos falando dun caso de corrupción que perxudica enormemente o desenvolvemento económico dos concellos da ría de Pontevedra. A fábrica foi privatizada por Aznar e Fraga, con Isabel Tocino como ministra de Medio Ambiente e con Carlos del Álamo como conselleiro de Medio Ambiente, dúas persoas fundamentais para neste proceso de privatización, e que, polos favores prestados, pasaron a formar parte do Consello de Administración de ENCE, que posiblemente estamos falando do caso máis grave e máis claro de portas xiratorias en Galicia, desta forma de corrupción legalizada. A fábrica privatizas entre 2001 e 2003 a precio amigo, cunhas condicións para o fin da explotación no 29 de xuño de 2018, menos de un mes queda para finalizar, e durante estes anos os seus accionistas ganaron enormes cantidades de diñeiro coa costa da perda progresiva de postos de traballo na ría de Pontevedra. É un goberno en funcións corrupto, como ven de ditaminar o Tribunal Supremo, concede 60 anos de explotación sen contraprestación algunha, a coste cero, no que se convirte nun dos maiores pelotazos de corrupción vividos en Galicia en todos estos anos. Esta renovación, claro, foi acompañada de subida de soldos para os membros do Consello de Administración, onde están os compañeiros dos diputados do Partido Popular. Pero neste momento se va a verse un fío de esperanza para rematar con esta aberración que supón esta industria aí, que evidentemente ten que ver con que está o Partido Socialista no goberno. Nós non concordamos en que este é simplemente un asunto judicial, porque creemos que hai moitas portas e moitas vías polas que se pode camiñar, só hai que tratar de camiñar e ir buscando outras fórmulas. O Partido Socialista estivo presente na marcha contra ENCE, mobilizouse, como dixo Patricia Vilán, a prórroga irregular, manifestou tamén que de estar eles no goberno derrogarían esa prórroga, que non agardarían a que os xulgados dixeran nada. Ese foi o que dixo no seu día o Partido Socialista, defendeu nos grupos municipais a retirada das fábricas, defendeu no Parlamento a retirada da fábrica, defendeu tamén no Congreso como na iniciativa que se aprobou hai 2 anos
levada transaccionada con En Marea, polo tanto, que ten que facer é executar o mandato legislativo que está aprobado nunha iniciativa transaccionada tamén polo Partido Socialista En Marea. O mesmo Pedro Sánchez se comprometeu a revisar a prórroga de ECE se era investido presidente. Polo tanto, o que hai que facer é cumplir con todas estas promesas, non hai que agardar nada. Hai unha serie de incumprimentos que nos pensamos que son suficientes para camiñar, polo menos para intentalo. A propia irregularidade da prórroga da concesión da prórroga, existindo esa causa aberta, que os propios pregos da concesión indican que non se pode tramitar en caso de que haxa en un procedimento en marcha. Por lo tanto, pensamos que se pode camiñar por aí. Hai moitísimos incumplimentos de condicións, afeccións á saúde da veciñanza, contaminación contaminada, cambio de actividade, utilización das balsas de decantación. Moitas grazas, don Marcos. Entendemos que hai moitísimas fórmulas para comezar a camiñar. Queda menos de un mes, despois teremos menos posibilidades seguramente. Entendemos que o 29 de xuño ENCE debe parar a súa actividade na ría de Pontevedra.